O Concello de Lousame despide a italiana Letizia Saccani e a turca Fatma Erdemoglu, participantes do voluntariado European Solidarity Corps. Consiste nun programa europeo de actividades deportivas e culturais que se desenvolveu durante 12 meses en Lousame. Como sabedes, falar de Lousame é falar de voluntariado. Gracias a xente como elas, a moitos dos que estades aquí sentados, somos un dos poucos concellos de Galicia que podemos presumir de levar, de desenvolver ano a ano proxectos de voluntariado juvenil, de voluntariado senior e de voluntariado europeo. Participaron en todas as áreas do concello, estiveron no centro de día, no PAI, nas actividades deportivas, nas actividades culturales, nas actividades de xuventude. Non hai unha sola área do concello de traballo na que elas non estiveran. No acto participaron 120 persoas que brindaron unha despedida ás dúas mozas que se mostraron moi agradecidas. Gracias por este año, para ser una comunidad especial, porque todos vosotros de Lousame y de Noia y hasta Santiago, más o menos. Los gallegos, sois de veras, sois personas especiales. Fue un año fantástico. Gracias por todo, realmente, en serio. Fue genial. Gracias, José. O acto foi amenizado polo mago Teto, con diferentes xogos de maxia. Rematou coa entrega do seu título Jou Paz e diversos agasallos, entre eles figuras de Sargadelos, un poema de Esperanza Piñeiro e cadros de Juan Carlos Lorenzo.